O Salnés consolídase como o gran destino turístico de Galicia. No 2024 a comarca contabilizou 1,7 millóns de turistas. Do ano pasado a este ano medramos un 8,25%. Estamos falando 161.334 turistas máis, solo de crecemento. A Universidade de Vigo estimaba no ano 2003, cando fixo o primer plan estratégico co Salnés, tiña 100.000 turistas ao ano. 100.000 ao ano. Nos medramos 161.000 do ano pasado a este. Turistas reales aloxados. O incremento repártese polos 9 concellos da comarca. Encabeza Sanxenxo con case 650.000 turistas, seguido do Grove con 300.000 e Vilagarcía con máis de 200.000. O mes máis intenso foi agosto, cando o Salnés recibiu máis de 430.000 persoas. No mes de agosto xa non podemos medrar moito máis. Estamos acadando cotas que están rozando o 100% de ocupación técnica. Bueno, xa non vamos a poder medrar moito máis, xa digo, no mes de agosto. Con todo, o incremento de visitantes repártese ao longo de todo o ano. Pero que este crecemento estáse producindo nos distintos meses do ano, o que vimos falando sempre de desestacionalización. E iso é algo moi importante no que temos que traballar as administracións precisamente para que ao longo de todos os meses poida haber turistas. En canto á procedencia, destaca o turista da provincia, seguido de outras partes de Galicia e Madrid. No aspecto internacional, Portugal volve ser o principal emisor cun forte incremento do turista británico, mentres que o alemán vai a menos. Todo isto, explican dende a Mancomunidade, está a xerar un gran impacto económico que hoxe por primeira vez cuantificaron. Deixa máis de 500 millóns de euros de forma directa. Non falamos a indirecta, de forma directa. É dicir, que o turista solta esa pasta nesta comarca. A día de hoxe o Salnés ofrece case 59.000 camas, case a mesma cantidade que o que ofrecen en conxunto as 7 grandes cidades galegas. Salienta o forte incremento das vivendas turísticas, roldando case as 29.000. Para algúns, isto agrava o acceso á vivenda na comarca. Para a Mancomunidade é unha oportunidade para concellos como Ribadumia, Meis ou Meaño. É un problema grave en zonas tensionadas. Indudablemente, debe ser regular en zonas tensionadas. Pero a vivenda turística non debemos esquecer que é un recurso importantísimo para aqueles concellos pequeniños que non teñen infraestructura. No acto desta mañá tamén participaron José Aspérez, delegado de Turismo na Mancomunidade, e o vilanovés Javier Tourís, deputado provincial. Ambos coincidiron na importancia da colaboración institucional entre todas as administracións para acadar o que cualificaron de bos datos turísticos.